Mira, hola, son Fernando Cabeza. O grupo de pandereteiras Raigañas, recordas? De Cerqueda a Malpica, que é un microtopónico. Digo, o grupo de pandereteiras chamado Raigañas de Cerqueda, no concello de Malpica de Bergantiños, pregúntoche se é un microtopónimo, se sabes. Escoitaseme, si. Eu cando os nomes se relacionaban directamente co nome da asociación, é dicir, cando collían exactamente o nome da asociación, non os analicei. Podo dicirche que a Asociación Raigañas de Cerqueda ten varios nomes que son microtopónimos. Tería que buscalos, pero sí, recordo que ten varios, pon nomes de lugar. É dicir, sí que é verdade que as asociacións pois como que apostan por perfiles de nomes, non? Por exemplo, Pontevella de Teo utiliza topónimos. As Raigañas de Cerqueda, máis que topónimos, utiliza xacementos tamén. É que teria que buscar. Mira, por exemplo, ten Raigañas de Cerqueda, ten Croa do Castro, ten Pedramoura, por exemplo. Sí, eses son pero xacemento arqueolóxico, te refires? De diverso tipo. Ás veces son xacementos arqueolóxicos, ás veces son rutas de senderismo, ás veces son lugares, é dicir, lugares desde un punto de vista histórico relevantes, etc. Sí. Gracias. Ola, son Ana Bullón. Quería facerlle unha pregunta a Noemí moi breve, que é retomar a que che fixo Antón sobre o de Adufeiras de Salitre, non te libras. E despois quería facerlle outra pregunta a Ramón Mariño, pero, bueno, contesta si queres e despois... A ver, o de Adufeiras de Salitre, eu podría buscarlle moita poesía e dicir que hai unha motivación tremenda por detrás, e non é verdade. É dicir, o de Adufeiras de Salitre, a ver, dito así brevemente, digamos que a composición dese grupo, somos alumnas de Xavier, non? Que no momento en que comezamos a tocar con el, pois éramos alumnas e, bueno, e en certa medida seguímolo sendo, non? Ou eu polo menos síntome así. Entón, o de Adufeiras fai referencia ao adufe, non? Que é o pandeiro cadrado, que aquí en Galicia adoitamos chamar pandeiro cadrado. A denominación común con Portugal sería o adufe, de aí o de Adufeiras, non? A parte menos poética é o de Salitre, que supoño que é a que intriga máis, pero é a menos poética. Por que? Porque no momento en que comezamos a tocar con Xavier, el tiña unha produtora que eran músicas de Salitre. E entón, cando nos puxamos o nome, queríamos un pouco fuxir deses nomes caracterizadores de mulleres, non? De, eu que sei, pequeniñas, rechuchiñas e esas cousas todas. Entón dixemos, pois de Salitre. E ya está, non ten máis poesía que esa. Pois está moi ben o de querer sair tamén do estereotipo feminino, non? Que conste que o nome ten unha cousa maravillosa e é que nos 10 anos que levamos xa tocando, tivo moitas realizacións. Aldufeiras, abufeiras, alduferiras, adufieras, que foi o que máis me gustou que nos puxo Rodrigo Cuevas, creo que é o máis maravilloso de todos, pero, bueno, quero dicir que, bueno, sí que a poesía é esa, non ten máis. Moitas grazas. Ramón, quería che preguntar, bueno, os fanzines, desde logo, nos anos 80, nos anos 90, eran moi frecuentes e coñecíamos todos como representativos da cultura urbana, non? Dunha certa cultura urbana. Ainda que despois ti xa dixeches que tamén había nas vilas e no medio rural. Comentaches antes que o galego formaba parte tamén un pouco desa intención underground que mostraban os nomes dos fanzines dentro de la zajeada, non? Que a mellor era o máis rompedor. Eu quería preguntarche dúas cousas. Si hoxe seguen existindo fanzines como existían antes, e que papel xoga, non sei, se podes facer unha estimación cuantitativa do galego dentro dos fanzines, é dicir, cantos fanzines, se hai unha representación significativa de fanzines en galego ou soamente son unha característica máis do que podía ser o underground.
E cantos nomes, claro, que nomes hai en galego con respeto total. Ben, a primeira pregunta teño que responder en afirmativo. Sí, hoxe en día existen os fanzines tal cual se facían antes. Podo decir que coñecín máis de un, algúns daqui, da cidade de Pontevedra, elaborados por rapaces, continúan facéndose a man, usando, afortunadamente, fotocopias, pero a toda cor. Logo, o uso do galego. Se ven nos anos 80, 90, a primeira década deste século, sí, tiña moitísima presenza, basicamente porque a maioría deses fanzines que estudiei non só é que estudaran no rural, senón que estaban en vilas grandes e tamén en cidades, usaban o galego como idioma, non era era distintivo, sí, pero non querían facelo como distintivo, senón que eles buscaban mesmo a normalización no uso da lingua neste tipo de publicacións. Hoxe en día, se é residual ou se é máis frecuente, hai xente que, bueno, podoche decir que 50% ou 50%. Teño visto moito fanzine feito a man, moitísimo en castelán, séguese facendo en galego, non é anecdótico, pero digamos que a presencia da lingua pois foi retrotraéndose, pero esperemos que, bueno, que volva outra vez a retomar este terreo que foi bastante fértil para a creación en galego. Ben, eu quería preguntarlle a Ramón primeiro, cal é o fanzine ese de Lalín que mencionaches, porque creo que non dixaches o nome. O fanzine de Lalín que mencionaches, que creo que non dixaches o nome. Sí, era Pedras contra balas. Pedras contra balas, que non o coñezo, son dali, era por saber, porque... Despois houbo outro, pero non teño o nome aquí, As cousas claras. As cousas claras, vale. Queríache preguntar se esa variabilidade, esa reforma, por chamarlle algo, nos nomes, simplemente quería reflectir estar en contra do poder establecido ou se encontras outras veces outras intencións máis estéticas, máis creativas, tipo xogos de palabras, algo máis literario, por chamarlle así. Bueno, vamos a ver, teño que decir aquí que poñerlle o nome era simplemente buscarlle un nome para chamar a atención, punto. Habíaos como primeiro Ramnusia, que era unha cousa elaboradísima, ninguén sabía que significaba. Despois estaba Eche o Demo, porque a persoa que o creou era unha persoa moi concienciada coa lingua e creeu que esta expresión pois era un bon nome. En canto que había detrás dos fanzines, pois mirade, había desde creación poética simple, creación literaria simple, creación de cómic simple e despois tamén serviron de plataforma para expresarse directamente sobre cousas que non lles gustaban. Acordo o exemplo do outro fanzine que simplemente un grupo de chavales que estaban cansos de ver o río que pasaba pola súa aldea cheo de lixo, era un criadeiro como me dixeron eles, un criadeiro de ratos, pois escribiron un fanzine protestando sobre a situación deste río que había que limpalo. E simplemente lles chamaron a atención desde o Concello. Quero decir, detrás dun fanzine podías encontrar calquera cousa. Protesta política e opinión persoal. E creación de todo tipo.
Gracias. Son Beatriz, de novo. Teño unha pregunta para Noemí. Primeiro, unha felicitación por todo ese traballo de categorización, ademais dos nomes, que foi moi exhaustivo, moi ben explicado. Moitas grazas. A miña pregunta é sobre a toma de decisión. En quen recae a toma de decisión de o nome para un grupo de pandereteiras, sobre todo nas cidades máis novas, non? Porque tamén a persoa que nomea, o grupo de persoas que nomea, quero dicir, non hai unha forma de nomear inocente, non? Entón, de aí, non sei se puideche chegar, é complicado este tipo de, na túa investigación, pero si teño esa dúbida. Gracias. A pregunta que, bueno, grazas polas felicitacións, e a pregunta que faz creo que é super pertinente e tamén a tiven eu. Claro, preguntarlle a esta inxente cantidade de asociacións é imposible, entre outras cousas porque moitos dos nomes están asociados a asociacións que algunhas, valga a redundancia, que algunhas xa non existen, que se presentaron única vez, pois imagínate, no ano 96, quero dicir, ao final, estamos falando de moitos anos, non? Pero sí que é verdade que contactei con algunha das asociacións, entre outras cousas, pois porque teño amizade coas docentes, non? Entón, a resposta non é unánime, é dicir, hai algunhas asociacións teñen a política de pois levamos o dicionario á clase e entre todos e todas escollemos un nome, non? Ou outros pois son moito máis guiados, especialmente para as categorías máis baixas, non? Das neniñas, dos máis pequeniños. Entón, eu como docente, como profesora, coloco o nome a este grupo e non tanto como directiva. Noutros casos, sí, noutros casos o nome ven de arriba, non? E é unha política de asociación. Por exemplo, antes citaba a Asociación Pontevella de Teo, non? Pois hai unha decisión que se toma e é vamos utilizar fundamentalmente topónimos e entón, pois poderemos escoller que topónimo collemos, pero en definitiva utilizamos topónimos ou, por exemplo, a Mamo de Luou, non? Que tamén utiliza topónimos. Entón, depende un pouco da política de cada asociación. Dito isto, creo que isto é unha cousa que sí, é así, pero con independencia diso, creo que, aínda que escolla quen escolla, non? Sexan as propias pandereteiras ou sexan nomes que veñen, digamos, impostos dende a asociación ou dende as docentes, que xa digo, iso abunda, as escollas non se fan no baleiro. E iso pode verse precisamente porque a mí me parecía unha xenialidade dividir os nomes por franxas de 10 anos, por décadas, como eran 30, pois dividín en 3 franxas e daste conta de que non cambian moito co paso do tempo. E se non cambian moito co paso do tempo é porque tamén hai unha inercia, non? Que nos fai pensar neses nomes. E entón, ao mesmo tempo, bueno, pois, é como que se retroalimenta, non? A única excepción, que eran os nomes máis recentes, son precisamente eses últimos polos que pasei un pouco máis rápido, non? Pois, por exemplo, os nomes das informantes, non? Eses nomes non abundan en absoluto. E, curiosamente, cando eu pregunto por eses nomes, a resposta é, bueno, pois puxemos estes nomes precisamente para fuxir de outros nomes que son esa inercia. Non sei se me estou explicando, non? Entón, non teño unha resposta única, pero sí que che podo falar de tendencias e o que a mí me parece máis interesante de ideoloxías sociais, entre outras cosas porque é o que eu estudei, non tanto a onomástica como as ideoloxías. Son Gonzalo Navaza. Quería comentar un detalle acerca dos nomes dos grupos musicais. Bueno, este é coñecido por moitos, pero ás veces a xente pregúntase. O nome de Luar na Lubre, porque no seu conxunto o nome ten moito que ver coa imaxe daquela colección Lar que se vía un monumento megalítico con un plenilunio de fondo. Bueno, pois, Luar é unha palabra común, pero ese segundo elemento do composto lubre só pode estar tomado dos dicionarios. Lubre é un topónimo do Concello de Ares, un toponimista
Bueno, pois entón, eu pensei que era de Ares, bueno, é igual. Louvre, un toponimista do século XIX explicou Louvre como un composto de Lug, que é un deus ben coñecido dos galos, e Bre, que é ese famoso sufixo. Desde Leandro Carré Alvarellos figuran na tradición lexicográfica dos dicionarios galegos Louvre como unha entrada. Pero na primeira edición el pono como masculino, sustantivo masculino, bosque sagrado de los celtas, é a explicación que lle dá. E a partir da segunda edición pasa a ser feminino, Louvre, sustantivo feminino, e logo recupera outra vez o masculino, de maneira que estes sacaron o nome da segunda edición do dicionario de Leandro Carré, onde se explica Louvre como feminino e con esa explicación de bosque sagrado de los celtas que, bueno, pois... No, pero eu creo que ven no libro de Murguía, Galicia, é tomado do libro de Murguía, onde pon voces célticas, é unha das voces célticas que usa Louvre, bosque. Explico así. Pero claro, non lle pon o artigo, non lle pon Murguía, non lle pon o artigo. Así que ese é o misterio do Louvre, lugar na Louvre. Cerne da Deboura. Eso pasa como o Cerne da Deboura. Había un pub en Vigo cando eu era mozo, non sei se agora existirá, non creo. Xa pasou a época das Termópilas. Pero que era o Cerne da Deboura. Entón, aquilo eran discusións por o Cerne da Deboura, que era? Deboura, palabra que eu creo que ainda non temos no dicionario, Deboura é por discusión e cousas así. O Cerne era o corazón da Deboura e tal. Esa é a túa explicación. No, eles mesmos explicaban o nome do pub como esa explicación. Probablemente, sí. Sobre todo cando pasadas as 12 da noite xa había unha dosis de whisky de cubatas escalofriante. Tamén había un tamboura en Santiago que eu non sei moi ben cal era a orixe. A ver se Gonzalo ten algunha idea. No, pero creo que era o tamboura non era de Balado, o Balado o do dado dadá. Pódese preguntar a él porque o que pasa que non, non é de Balado, non. É de Catuxa Batallán, dunha irmá de Luis Emilio Batallán, pois. Temos que rematar xa que van ser. Bueno, moitas grazas, eu son Mateo. A miña pregunta para Ramón, o primeiro que comentar, como veciño de Lalín, tamén esa simpatía, esa sorpresa de atopar a miña vila nesta xornada. Pero a miña pregunta ten a ver se había diferencias no emprego do galego e o castelán, tanto na lingua e no nome dos fanzines, nos entornos urbanos ou nos entornos das vilas grandes, como no caso de Lalín, non? Tanto na época como hoxe en día. Moitas grazas. Se non entendín mal, queres saber se había nomes tanto en galego como en castelán, e se isto diferenciaba. Si había certo predominio do castelán en áreas urbanas. De feito, na Coruña había un que se chamaba La Hormiga Enana, outro que era La Galga, pero despois, sí, nas áreas non digo rurais exclusivamente, senón das grandes vilas e tamén urbanas e periurbanas, sí, había moitos nomes en galego. Eche o Demo é de Redondela, unha área prácticamente urbana. Podoche decir que houve unha época na que sí se empregaron nomes en castelán máis nas cidades, pero nos anos a partir da metade dos anos 80 cara adiante, houbo máis nomes en galegos nas cidades, sí. Ben, imos clausurar a xornada pola mañá, medio clausurar. É que mo dixaches ti, quedoume aí. Ás 4:30 é a volta. Nada, só quería dicir, non sei, Mateo, se dixo o seu nome antes da pregunta, para que quede aquí constancia, porque como é de Lalín tamén, pois, ata as 4:30, entón.